Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from the dead. So let's put on a show. I hit more demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Sticks and stones, I'll break your bones if you call out my name. Pentagrams and crooked laughs, a curse you can't explain. Pick up my feet, let the fun begin. Call out the minis and the skeletons. Join us, or pay the price. Eternal sacrifice. You're running out of time, and soon you'll be all mine. I'll never let you go. I hit more demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from the dead. So let's put on a show. I hit more demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Sticks and stones, I'll break your bones if you call out my name. Pentagrams and crooked laughs, a curse you can't explain. Pick up my feet, let the fun begin. Call out the minis and the skeletons. Join us, or pay the price. Eternal sacrifice. You're running out of time, and soon you'll be all mine. I'll never let you go. I hit more demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Cágome no galego normativo. Que tal estades? Escoitadesme si, correcto. Vou iniciar o Forza. Vou entrar no Discord, que creo que están aquí. Hola. Angus, Hola. Hola, hola, hola. Hola, hola. Hola, está. boas. Xa iniciei o stream. Sí, xa Xa, sabemos. xa, nós estamos pendientes. Ah, vale, perfecto. Sí que saludache de hoste. Vou po Forza logo. A ver, Forza. Iniciando. Que tal, Anita? Que sepas que non me vou suscribir por traidor. É que hoxe quedei con facer stream xogando con Irio Mario Kart, pero non me apeteceu Mario Kart. Oh, Pero a ver si mañán ou outro día desta semana ou pa que ven. A ver se me inicia. eu canto cho que queiras, Carlita. A ver. Están iniciando, que isto tarda un huevo.
Mañán vas estar ti para facer stream, sí. Mañán non, pasado, coño, domingo. E de que non sei hasta moi tarde, podemos xogar un ratiño. Si non empezo stream antes. Tranquila, xa veremos. Estáme cargando, Está empezando ahora a arrancar. A mí tamén. Mañán vas a Feira Verde, que é eso? Non marches, ahora que non estou no Rainbow, ahora quedas. Caesme mal, di. Que é eso da Feira Verde de Silleda? Non teño nin puta idea do que é eso. Non sei. Algo do Ágoro, será. Eu de Silleda o único que conozco son as quedadas de noite. No, pero non é a feira esta onde... O dos tractores e todo iso. Pode ser. A min sóname, Sí, pois non, Sí. non vou a eso, eu tampouco pinto moito aí. Igual vai Lucía. No, pero Silleda está a tomar polo cu de Monforte. É de Que comida e de non sei. animais, non sei. Si me avisaran No. iba, pero nadie me dixo nada. Nunca estuve en Alí, a verdad. Non me vou a auto invitar aos sitios. Hostia, é verdade, tomar o xarabe. Queredes que vos comparta? Podo vos compartir. Xa estou compartindo. No, xa está, xa está. Ah, vale. Nah, é que igual, como tiña cámara, igual che cundía, sabes? Para pasar o día está guapo. Pois non vou. E cando é eso? Mañán? Non, mañán non podo. Mañán teño cousas que facer. Hostia. Como se nota a práctica da pera. Polo que sexa, non? Sí. Por que non se escoita? Aí está. Isto, o resto xa o farei mañán. Oh, hai neve, xa é primavera. Invierno. Sí. Que me sabe esta merda. Chupa, chupa. Vengo aquí a por unha boa causa, que senón... Iba a tomar o súa nai. Como é que abrimos... Mi madriña. E abriche primeiro. Era moito. É unha feira agrícola con produtos artesanos. Me la agarras con las manos. Maquinaria, plantacións e animales. Van empresas de toda Galicia e faise moita compra-venta, sobre todo de maquinaria e animales. Pois, po ano que me inviten e vou. Voy a comprar un cortacésped. Xa máis barato ter cabras. E queda Como? mellor cortado. Xa máis barato ter cabras, e xa queda mellor cortado. Hostia. Non Pois hai que tan- recoller as cajallas. Non estás para facer chistes despois de deixarme plantada. Ves, planteiche, ahora podo ir a Feira Verde. Hostia. Vale, invítoche, moiño. Sí. Estaba dando voltas por aí por diversión propia. Oh, está Lensito en línea, bueno, invitar. No, en línea está sempre. O sea, Isto non apaga o ordenador. que che pasa na voz, moiño? Pero debe estar a Escuito. chave. Eh? O se escuitaselle que te cagas, Que che pasa na voz? Porque escoítese mellor. Moito, sí. Por? Moito mellor, xa che Tú dixen antes. encatarreando con aplicación. Vale, a ver que carreras aí cerca. Te confirmo, chat, pero a mí o teu directo vai meter 11. Non debería. Que confirmo chat, se xa só a mí. A min vaime ben. Cochoróns que son estes, xa subes en queixao. Xa estarían aí. Ah, vai mal. No, o directo vai cojonudo, Pero entón xa só a min. A ver se vai a ser porque me compartiche a partida. No, porque non... A ver, comparto eu, si queres, home. No, xa estou compartindo. Ahora xa está, Davis, Vale, non te vale. preocupes. Invito vos ahora. Ah, xa a mí co teu directo vai a tirarnos dame igual, que...
Que estás, ti miras pa pantalla, non? Exactamente. Cerrar... Evento del festival cooperativo. E non sei con que ir. Co Evo. Que máis coches hai? Vou ir co Evo. E a Muño escoitase moito máis claro. Sí, pero moitísimo, hoxe escuítase de cine. É que tú tiña unha aplicación, por parece non estuve trasteando con ela. E pois a mora, hoxe a tarde, non tiña nada que facer, aburrirme. Pois non sei que tocache A do ben. micro, non? A aplicación que trae o micro. Non, é outra parte. Ah, vale. Non é a do micro. Depois se queres, mándoche. É a de Steel Series. Xa sei cal é. Podes modificar os audios dos xogos, modificar os parámetros do micro. Non tes a decoración de Rally Art? Do Evo, digo. Sí, pero como todos co azul eu non quero ser outro máis. Como azul, joder. O Rally Art é blanco con rojo e gris. Non sabes a que che digo? A que era do campeonato do mundo. Sí, pero non a vin. A outra era azul. A outra que había deste. Ah, ti des do Subaru. No, eu digo che a do Evo. Ah, no. Este queda bonito así, Pasa Quita, que quita. podeche poñer as llantas doradas, joder. Cenas doradas. Hostia, non llas mirei. Están doradas. Ai, sí. Pero máis doradas, hostia. Tampouco sei se podo modificalo, porque estes son feitas pola Chao, Garrey. comunidade. Que cabrón que vai a beber viño. Anda que invita. Ainda vai ben pola neve este coche. Sí. A metración 4, chico. Pois permo para os Garry. Invita. Cubatas. Nunca provei un deses. Cuidado co hielo, que é o peligroso dos cubatas. Sí. Depois o día seguinte non estás vos. No, a min un día pegoume como unha especie de... Con un solo cubata, deume unha especie de corte de digestión que me reventou, tío. A saber que lle botaron. Hielo. Pasa que fixo isto despois de cenar e sentoume mal, tío. Vamos, joder, aparte foiche parar aquí xusto na costa esta que ahora vas a flipar. Pódese. Non tes un RS4? Porque eses agarran ben por aquí, Teño a RS5, que é o que tiña eu. Bueno, Pero non me usou collelo. Dixábame entre este máis o outro Subaru, o corto. entón debe ser pa coches de rallies. Oi, Anita, non te saludei. Fume. Sí, vinche. Sí, sí. Pero bueno, é nosa. Se quedas como tal, Sí, é nosa. Sí, vimos bastante ben. Lo que pasa é que me extraña que sea para coches de rallies cando hai un De todoterreno. puta madre pero imos, de puta madre imos. bueno. Que pasou? Imos ben, imos ben. No, que outro vai de lado pola costa abaixo. Está a buscar setas. Menos, Dalle, David, dalle. menos mal que non son dos coches destes de alquiler que hai por Santiago, senón xa me jodían a vida. Uf. Que polo que eu sei son máis ratas que Dios. Como lle fagas algo ao coche, tens que pedir 3 hipotecas por un rascazo. Que che fan pagar moito?
Eu creo que pagas todo. Ao final ainda che fan pagar o coche. Quedas con el. Si, quen che dera. Ainda boa se che dan as gracias se che tratan ben, porque eu creo que hasta maleducados son. Pero, que son? Coches caros ou que? Nah, non quero falar deso. Son unha merda. No, solo dime iso. Solo dime iso. Son coches Que van caros. ser caros, son coches chinos. Poño outra carreira e destas de monte ou cambiamos a... Como queires, te pon que queires. A ver, espera un momento, que me estaban falando. A ver se domingo xa podo xogar o Gran Turismo, miña nai bendita. É que iría querer xogar o Mario Kart. No. O Estás domingo aí, é para estás xogar. aí, Iria. É para xogar. O domingo é para xogar o Mario Kart. A ver, estás no stream. No, díxome que non está no stream. Porque estamos falando de ti. A ver. Que outra carreira podo poñer? Ah, mira esta, non? Ah, sí. Podes enseñarme o coche de la o muiño. De lado é menos pecado. Sí. Dixo unha Non crees sabe. non crees que a decoración lle quedaría... Ah, bueno, que non ya podes cambiar, nada. No. Imos ter que facer carreiras de... Esto de Discover Japan... Cojones é? É que despois nas carreiras non se mira tanto o dorado ese, non se mira, no lateral non se mira moito. Progreso de eventos de pulsera, 8 de 15. Cal este? Prueba por invitación, terminar. Home, a zona de radar e todo isto tamén contan para as pulseras. Xa, pero é que levo con 8 de 15 moito tempo. Iria, estás aí? É que mira, teño moitísimas completadas. Progreso de pulsera. Que? Isto hai que completalo coas 3 estrellas, Muiño. Non estás por qué. Ah, mira, aquí hai unha, vale. Que son os puntos de maniobra? Os Son que, para os que lle- subir este de aquí. os que lle falta moita xente en España conducindo. Ah, no, esos son os do carné. Pero, é a mesma merda. Sí. É iso que vale para mellorar o coche? Non, estes dache skills, habilidades. Por exemplo, este dame un 15% máis de... Ui, Que non me digas que hai unha que che dá un paracaídas. Buenas, Pablo. Hola, Pablete. Nada, Gustavo, a movida de antes é que non quero decir marcas. No. Nin a empresas. Eu simplemente che preguntei se eran coches caros, Nada, nada que van máis. ser caros. Son coches chinos. Pero non quero decir empresas, pero sei de quen lle fixo un rascazo nunha porta e lle mandaron a pagar casi 2.000 euros. Por un rascazo O que, nunha... o que vale volver a pintalo. 2.000 pavos unha pintura, me cago en Dios, un rascazo de nada, non sei eu, xa hai que pintar ben. Pero non... Si solo é unha porta, por exemplo, non vale 2.000 pavos nin de pau, vamos. Que vai valer? Era unha porta solo. Outra cousa é que haya que arreglar a chapa. Nin arrejalando a chapa che chega a 2.000, nin de pau. No, que va. Pero aproveitanse. Sí, sei, non. Eu o que non me fío é iso das empresas de alquiler de vehículos. Pa min teñen todas pensadas para eles facerse menos responsables do que poida pasar, sabes? Por eso, Xa por iso cando alquilas un coche se meten 3 tipos de seguros. Hai que ir sempre o máis caro. Para librarte desas merdas. Perdón, Muiño, perdón. Nada. Boa, pois o que... No, ainda lle fi... Ai, foches ti. Boa, ou...
Muiño. Dime. Que foi boa? Pero aínda así, aínda que teñas 3 tipos de seguros, no mínimo, deberías de ter os daños ao propio vehículo, sabes? Como mínimo. Hostia, iba de primeiro un Opel Manta. É que por eso estás... É que ao mínimo non che cubre nada. Entón xa estás responsable completamente. Por eso estás que salvo a fianza. Xa. Entón o arreglo quitando da fianza. Non sei, a min pareceme moi estafadores. Despois do que teño visto, non me fío un pelo deses. A mí Prefiero... parece unha cláusula abusiva, tío. Sí. Pero bueno, a xente non é tonta. Pero xa che fan así para que colles o seguro máis caro, Ai, casi me vou pola dereita. Sí. Xa aprendín, Tío, Tá outro día vendo, fostes de frente contra o estadio, carallo. Era para que estiveras no chat, Iria. Queres ir para Mario Kart nun ratiño? Botamos unhas ao Mario Kart e despois volvo para aquí. Oxe xa non, pero por qué? Iria é moi terca, é destas personas que se lle dis que non unha vez, xa é que non cambia de opinión, é jodida, Ben, Tiria, ben. A ver que di. Ti que dis, buscaremos yendo teito. No, porque vai moi adiante, pero... Uf! A onde vas? Uf! Bueno, pillei perfecta a curva. Menos mal que va desganando de bastante. Outro máis. Dalle, dalle. Rotome unha roda atrás. E perdi o meu grip. En que xogo podías reventar rodas? No Gran Turismo? Había un xogo que podías. No Gran Turismo, se tes quitado o daño, non... Na Fórmula 1 non podías reventar as rodas. Pero por non entrar a cambialas. Claro. Ou por pegarlle un toque. Non, por non cambialas. Por desgaste, por calentamiento. Ui, pois ahora que o dis, igual ten razón Davis e no Gran Turismo tamén pasa iso, Hola, Rubis. Hola, boas. Abrime moito, abrime moito. Recuperado. Iso que che gusta a ti. Pois na mina que estuve esa de Wolframio, cargabas en barcos aquí ao lado da miña casa Hostia. para mandar para Alemania cando foi a Segunda Guerra Mundial. Fixe moi ben Feito esta carreira. ainda está o muelle ese. Bah, ganastes fácil esta, Sí. É porque Davis non ten pulsera. Non, porque non poñería o emoticono do lado do nombre. Ah, tens que poñelo ti, vale, entendo. Está moi calado. Como outro día tamén ya mirei a Isma, Que lle miraches a Isma? a pulsera, A ver que me falta aquí, por completo. pois o pito non creo que dixo que ten pequeno, Pero podes yo mirar. con lupa. Depende. A ver, mira, ganada. Esto pon 4 minutos. Mira, será que temos que completar esta cos 3 estrellas? A de pulsera verde otorgada. A ver se cada estrella che vai contar como Ah, pero unha. o da pulsar, o da... Non, xa é cada vez que completes un evento.
Pero si Ah, tes son eventos, non ten por que ser 3, por exemplo, que ganas un evento con 3 estrellas e contache como 3, non? Sí, son eventos que completas e ganes. Andamos a Pero tamén tope. contan os tramos de radares e todo eso, entonces, Andamos se a non tope faz co nada maldito disso... Forza. Teño que facer. O meu colega tamén o descargou, claro, como cabrón o pode xogar. É que ti cando te metes arriba dun evento, ponche a pulsera de que é. Entón tens que ir completando a da pulsera que tes hora. En 400 metros, gira a Entón la se vas derecha. completando a pulsera, por exemplo, tes eventos de pulsera azul sin completar, tes completar por outra pulsera, pois non che contan. Gira a la derecha. Pero ao principio non tiñas tantos simbolitos, non, Muiño? Nada, porque a según vas desbloqueando pulsera, vanche desbloqueando eventos. Xa, entendo. Eu sí. Pulsera violeta poñeche a ti nun sitio que sei eu. É moi cómodo de conducir o Evo, Si, ó. Sí. Pero tamén che vai pasar se colles o impreza, Violeta xa teño. Has llegado a tu destino. Ves? Hola, Isma. Doulle, muiño. Dalle. Eu estou xa na pulsera dorada. Pouca viciada me metín. A min gústame, pero... É o que lle dixen antes a Gustavo. Son xogador de Gran Turismo. Gústame porque é divertido xogalo con xente, pero como un Gran Turismo non hai nada. Eu, xa che digo, se o domingo o teño, xa vou preparar un evento para xogar. Obviamente falarei con vos para ver que tipo de coche queredes correr. Podemos facer unha cousa. Podemos facer mini eventos, porque se somos 2-3 personas, molaba con 4, tío. Mínimo. Xa, pero é quen ten máis o Forza ou o Gran Xa. Turismo. E molaba empezar rollo mini campeonato desde categorías pequenas e ir escalando, sabes? Sí, todo tipo de coches, joder. E pois como que irades, poñemos eventos dunha semana ou dun día, como que irades. Que dunha semana non significa que teñamos que correr todos os días, me refiero que todos os días que xoguemos o Gran Turismo. Carlita ten a intentar Play seguirle... 5, ao mellor lle cunde. E despois Pepe tamén vai vir, non sei se é o tipo de xogo de Pepe, pero creo que Pepe non lle molan os xogos de carreiras, Bah, pero con Pepe hai moitos xogos os que xogaron. Con Pepe podes empezar o Subnautica. Se tamén te Sí, contías eso xogar. cun día, Oh, que bonita parece- pillei esa curva, tío. Sí. É que eu son de rallies, tío. A min o Dirt molaba moitísimo tamén. Meu colega e meu sobrinho. As outras dúas tenas ocupadas, Pero non é o que vale unha Play 4, joder. Non sei en canto talle. Eu aquí ven a PlayStation 5 segunda man tan por 200 euros. Hostia, píllame unha. Cando baixes, bajo xa. Porque eu aquí a única que topei así vou decir entre comillas barata foi esta que non podes meter discos, como se chama? A Slim. A digital. A digital. Compensach. Eu Xa, pero non podes xogar o Gran Turismo, que o Gran Turismo teño en disco, Davis. Pero véndelo en disco e compralo digital. Ti crees? Home, perdes É que algo... me vai comprar o Gran Turismo? Sí, pero que me vai a comprar ahora o Gran Turismo para Play 4? Ah, para Play 4 non xa. Pero de Claro, todas formas, sendo a 5, compraba da versión de Play 5, crees? Si, home. Perdes un Sí. pouco de cartos, pero bueno.
Notase diferencia visual, Tendo Play 5, Xa. si, O que pasa é que me cobraban, queríanme 375 euros, unha cousa así, de segunda man, tío. Xa, no, eso é caro. Está me comendo o cu muiño, O a iso que querías ti, porco. E non sabes o rico que está? No, depende. Hostia, madre mía, pero iso é moito nivel, Isma. Abrime moito, tío. O único malo dese PES, tío, é que tiña unha forma de marcar goles. E iso non me gusta. Eu chego a miñas consolas antigas non sei se están vivas ou mortas. Teñan nunha vitrina. E aí quedan. Ali. Bueno, eu son dos que penso que tendo unha consola de última generación non che vou andar coa consola bella, No, pero eu se quero xogar, por exemplo, quero xogar algún xogo da PlayStation 2 en mulo. Xa que os teño. Muiño. Dime. Ti tes búnker na casa, que vin hoxe un vídeo de Clavero e decía que toda a xente en Suiza Sí. ten búnkers. Hostia, que guapo. Non o dixera polo teu disco. Pode ser, Vamos, pero sí. igual que o dixeches, igual que se me olvidou. Sí, Buenas, pois a Lucas. mí tamén se me olvidaría, Wow, sería dos que me mudaría ao búnker a xogar, a viciar no búnker. Jódete, Isma, que aviseite, que era unha Sí, mierda de xogo. Aquí en Suiza as obras novas non están obligadas a ter, pero se non meten búnker están obligadas a pagar unha penalización de bastantes centos de Sí, francos. e despois obligaban a xente que vivira aí a pagar como un búnker público, algo así era, non? Sí. Bueno, está ben. Molaba ter un búnker. Mira todas as que levamos, tío, e ainda non me deixe xogar o evento de pulsera, tío. Home, faltabanche 6, non? 8 de 15, que eso non sube. Progreso en eventos de pulsera. 8 de 15. Sí, que Sí, pero E tiña 6 de 15. Tiña 8 de 15. Oxe. 6 de 15 Pulsera, dixeche Meu, antes. busquei no antes. Poñía 8 de 15. 6 no de memoria. Entón escuitei cheuma. No, si. Poñía 8 de 15. Sí, sí, E non se moveu. claro, é o que estou dicindo. que debín escuitar eu mal. Non sei facer este, a ver, é que non sei como facer para que estos vaya sumando. Pero mira si as tes completadas. Consigue 610 H. Eso é habilidades, puntos de habilidades. Fala completo completando eventos. Vale, pues vamos a por outro evento que non teña, a ver. Debe de haber algún por aquí que non teña. Ese falta 650 para poder desbloquear ese evento. Mira, Rubies está che dicindo. Faltache 2 carreras que teñas en novo. As carreras que se as ganas das 750 puntos. Con 2 carreras tes evento de pulsera. Vale. Vamos a buscar unha carreira por aquí. Valen carreiras online ou... Aquí, é que a mí non me gustan as de derrapes, tío. Carrera de tierra, esta misma. Mira, con esta dame 350. Con esta dame 350. Ahí está. Esto conta, vou facer a contrarreloj esta, a ver. Ui. Casi do pico. Pois quedou chulo, porque xusto pasache por diante del. Sí. Veña, Pablo. Chao, Pauliño. Hoxe a mañá estou xogando a Forza e levaba diante miño un bot co teu nombre e viñan facendo a guarra tamén. Viñan metendo fora da carretera. Hostia, topache un bot co nombre de Davis? Sí. Porque eu creo que os amigos quedan polo mapa en forma conducción fantasma. Sí, pero digo na carreira. Correndo. Que guai, chaval.
E ti mirabas o nombre de Davis e apretabas o cu, Nombre de Davis e viña a chocar contra min. Se mellora o meu tempo dame puntos tamén, a ver. Sí. Epa. Genial, has completado ese parcial más rápidamente. Una forma estupenda de ver en qué has mejorado. Sácome casi 3 segundos. Iso que me gusta a min das contrarreloj, tío. Para mí as Topar un contra sitio onde faz unha mellora e todo iso. Claro, para mí é un dos modos de xogo máis divertidos que hai, tío, contra reloj. 4 segundos me saco, É donde melloras de verdade nun circuito. Certo, Vale, ahora sí que vou ir a... Paseime. Vou ir ao que marquei antes. Esta. Home, en vez de trazar a curva de chelle de cu, Que queres rozar co cu. A barrera. pero tío, se tiras de freno de man é máis difícil meter o coche na carretera, tío. Si, pero un 4 se non tiro de freno de man, isto non o meto. Cona, tens que adecuar a velocidade á curva. Merda, perdí a velocidade toda que quería para subir a montaña esta. Darei. Sí. Eu no Gran Turismo eu penso que nunca tirei de freno de man. É que no Gran Turismo non fai falta. É outro tipo de xogo, non son as mesmas físicas tampouco. Vale, doulle. Que chijo, a verdade, xa non me acordo. Oh, que guapo esta carreira. Hai un Esa é Battle outra vez. Royale guapísimo neste xogo, non? Proveino xa, non me convenceu moito, verdad? A mí non me gustou tampouco. Nas carreiras aparecen os amigos. O bo de Davis é un absoluto porco. Igual sí que detecta como xoga cada xogador, e adáptase. Se me pasa igual que a min. É que a min vai a meterme fora da pista. E xogando son un puto porco, Son unha rata asquerosa. Todo mal a persona que non son na vida real e non podo selo, no xogo si teño que desahogar. Claro. Como no? Este está guapo, Mira que me gusta o impreza, o bello. Vos rezade para que nunca se proíben os videoxogos. Porque si non vai ir na vida real igual, A joder. Un Audi 4. 4. Foi o primeiro coche de tracción 4 no mundo dos rallies, non? Sí. Ora, se o primeiro, se por un dos primeiros fui. No, creo que foi o primeiro. De feito, os primeiros campeonatos que ganou era sacando a gaita por fora da ventanilla. Carai, xa tiña má larga. Joder, no, pero se convertiu nun campeonato de Audi, tío. Os outros non nin se lle acercaban. Gústame moito esta cámara, que pena que non haxe no Gran Turismo, tío. A cámara de A de dentro... dentro? A de dentro do coche, pero non a do volante. Mira. Está a do volante, vale. e está esta, que é como a do capó. Sí. Pero que no Gran Turismo non tes a do capó, creo. Tes a do techo. Claro. No, pero que no Gran Turismo a mí molábame que tuvera o do capó. Bueno, por outro lado tamén se mira moito mellor por onde trazas desde o techo, No Gran Turismo non hai dentro sin volante, no. Hai dentro, o sea, con volante. Sí. Hai dentro sin volante, no, hai que non se ve o coche directamente. Que creo que é no morro frontal Exacto. do coche. Sí. É desde diante do coche, pero esa non me gusta. E despois a que di Gustavo, que é como, sí que ves o capó, pero a cámara está enriba do coche, realmente. Sí, está xusto na parte de diante Que do bueno, a coche. sensación é moi parecida a de ver o capó, tampouco é moita diferencia. No, pinta en mellor ángulo.
Que eu suele ser a que utilizo, Sí, eu tamén. No Gran Turismo, sí. Que bonito pillei eso. Buah. Ken Block. O neto de Paul Walker. Eu xogo casi todos ca vista de piloto. Eu no Gran Turismo a cámara do capó. Que me bloqueou en Gallejo. É moi malo ese chiste, Isma. Hostia. Debe estar aburrido para mandar semejante chistazo. Sí, que estás no traballo. Home, Imagino. A ver que me deron agora. Os genios tamén fallamos. que crack. É que o brasileiro xa estaba antes moi... Entón que estás dentro, Xoxe. estás dentro da lámpara e hai que frotarche. Pa que salas, Isma? Pero frota a lámpara igual non sale ele, Igual sale outra cousa. Buah. Sale a bichería para fora. Ves? Xa sabía eu que si se frotaba algo aí, inda que sea pouca cousa, algo sale. Doulle muiño, Dalle. Non me gusta este coche, moi grande, tío, pero bueno. Non dijas, mellor non dijas. Mellor non dijas, estate caladiño. E xa me chegou onte, A ver se mañán, o domingo, perdón, nos me marco un stream con Iria. Cun día vos, un Home, IRL. claro. Vou intentar convencer, xa que hoxe non a deixei plantada con Mario Kart. A verá que... Buah, non te contamos. Outro día, cando marchache a dormir e quedamos con Isma a xogar, nos quedamos en cobre e o cabrón xa é ouro. Claro, no porque Rainbow. eso depende do rango de cada persona. Sí, Que ti non sabes a sacada de jaita que se mandou outro día, Vaille chaval. cundir moito xogar con nós sendo cobres. Porque vaille... Non podo, non podemos non pode. xogar. Ah, que putada. Xa non podemos xogar con el. Eso é unha merda, Antes tuvemos que andar a xogar destas non clasificatorias. Claro, Bueno, mandouse nunha 16 kills, noutra 19, noutra 14. E claro, así, Pero eso non che dan máis por eso, Gustavo. ou non sei, a prova é que ele é ouro. É ouro polo rango anterior, o sea, a temporada pasada quedou en ouro el. Pero non decían que partíamos todo desde cero. Parte de cero, pero non o propio personaje. O sea, parte de cero, pero o xogo ten en conta sempre o rango máximo que chegaches, para facer o couso amigo. máis equilibrado. Si Va- chegaches vale, a vale. ouro, vai chegar máis fácil volver a ouro. Vale, entendo. Sí, Pero, a- de todas formas, a Muiño algo pasa co Rainbow que non lle dan subido do cobre 5, tío. É raro eso. É moi raro, Os estamos xogando solo e medias de 11 de kills. Que pasa? O que deixan a min contra todo o equipo anterior, que os outros entran ao voleo. Pero en clasificatoria. Suba. Sí, e así non é quen suba. Aí vas, perdón. Nada, nada. No, eu xa chego a min o rango importame unha mierda. A min macho. tamén. É o mellor. Pero aínda así, cunde xogar as partidas en serio e que os guiris xoguen ben, tío. Porque cando tocan guiris Sí. que joden é en plan, pa eso non xogo, sabes? Xa. É unha pena, porque é un xogo que en realidad gústame, pero se é injugable por culpa da puta xente que lle den polo cu. Bueno, outro día, verdad, que quitando cun francés que era tonto perdido, o resto, bastante ben, O francés era todo perdido e eu tiltiendo máis. É Que literalmente, quitando cun francés. Solo hai que destacalos cando son listos, por lo tanto non se destacan nunca. Había un ruso que era un pouco rosmón, pero xogou ben.
Priviet. Y vete a la ola, creo. Sí, era un saludo. Un saludo. Moito me gustan estes coches cos que correstes agora, Visualmente, Depois o mellor manejalos é unha mierda, O sea, o problema desto é que notas moito as inercias do coche. Porque se vai polo peso, supoño. No, o sea, non é que se vaya, é que teñen suspensión moi blandas. Notas moito a inercia da... Igual o coche vai pola línea como unha lapa, pero notas moito que barquea o coche. Vale, Muño, evento de avións dunha puta vez. Para desbloquear máis carreras. Voulle dar, vale? Dai. Oh, vamos. Esa está chula, a verdad. Como me teletransporto aquí? A ver por carretera o comportamento que ten. Sí, sigue balanceando moito. Sí, pero non Valencia iso que é a carrocería, non é que para a tracción. Donde está o evento? Perdino? Ah, no, está aquí. Xa, pero se o queres comparar, por exemplo, como cando levabas fai un momento o Subaru agarras a carretera que flipa, sabes? Para o Subaru tampouco está tanto recorrido de suspensión como para que barquee tanto. Claro, pois é o que te estou dicindo. Al parecer, dos de los mejores pilotos acrobáticos están Este barquea moito, sí. contra nosotros en la próxima exhibición. Prepárate para el riesgo. Las Ao fin e ao cabo, a finalidade deste non anda pola carretera. No. En 200 metros, gira a la izquierda. Gira a la izquierda. Pero tamén con estes colles baches que indo na cabina non te enteras, Se este van pola duna a 200 e pico e non se enteran. Van pola duna de... É que deste tipo hai no Dakar. Vale, evento del festival cooperativo. Quizás un pouquiño máis altos aínda. Dinlle, Sí, entraban. Cando xogo unhas carreras online en calquer xogo de coches rezo para que un tipo non se faga un reto. Como que un reto? Un culo. É que non o entendi. Un reto? O reto é o cu, non? Un reto é que ao chegar á curva o tipo fais un reto, pero normalmente leva alguén por diante. Ah, vale, un Davis. Sí. Bueno, un Davis. un eu. Porque eu sei correr solo, pero con xente normalmente sempre pego algún toque. O máis difícil de competir é respetar os espacios, Sí, claro. Dimo a min, é saber adiantar legalmente. Porque hai adiantamentos que Claro. non podes facer e a xente fai igual. Home, non. Selleiro. Porque o que máis hai no mundo é xente que non sabe correr, joder. Vistes o que Sí. pasou o fin de pasado en Monza? No, que pasou? Pero o bo da primeira curva de Monza é que é unha chicán e podes tomar a recta, porque antiguamente o Merda! Que viño dir, cabrón. ¡Seguín! ¡Seguín! Buenísimo, buenísimo eso. no, hostia, estaba a ler o de que poñía irme. Saltei na erva, sabes? Na elevación de verba que había antes da rampa. Mima, que perrada fixen a muiño, tío. No, é igual que total nesta non tedes que quedar de primeiro. No, pero foi... Wow. No chat, os do chat deberon de flipar. Saliume de locos. Eu pensei que iba a quedar mal eu, que iba pa fora, te ibas a chejar, sabes? Pero porque ao mellor en GT3 tamén teñen a chicán, Isma. Non me gusta nada esta carreira, tamén vos digo, prefiero dos robots. Bueno, pero no, aí foi un error grave de algún piloto, porque teñen a escapatoria do antigo circuito que era recto, non tiñas a chicán. De feito, as tres chicáns que ten Monza antiguamente non existían.
Pero claro, agarraba unhas velocidades tan grandes que ao final por seguridade tuveron que capalo, tío. Basicamente, antes tiña 4 curvas. A parabólica de arriba, que son 2 curvas, e depois a parabólica de chegada a meta, Eso- pouco máis. Unha cousa que me gusta do Gran Turismo é a cantidade de circuitos icónicos que ten, tío. Sí, pero non me dixeche que quitaran... Home, si, algún quitaron tal, pero aínda así Hostia, ten pero moitos joder, chulos. pero quitar Mónaco, que levaba toda a puta vida no Gran Turismo. Bueno, pero da igual, hai moitos que están chulos, tío. Home, sí, joder, mentras manteñan Suzuka e manteñan, como se chama, Spa, Teñen Suzuka, teñen Spa, teñen Interlagos, teñen Laguna Seca, Nürburgring, Laguna Seca. Interlagos é o mellor circuito do mundo. Brasileiro! Para min é o mellor circuito do mundo. Sígueme chocando que lle chaman Interlagos, tío. Por que lle chaman Interlagos se é brasileiro? Obviamente porque está entre dous lagos. No, tiña que chamarse Laguiños Pretos. Pero sabes que significa preto en portugués? No. Agáchate que te la meto. ¿Qué significa? Preto en portugués é negro. Sí, moreno, é verdad. Moreno, oscuro, negro, sí. Hostia, pois non xo sabía eu iso. Sí. O que sí que non sabía aprendí fai uns anos, é que espantoso é bonito. Precioso, vamos. Ah! Logo, cando fun a Portugal estabanme insultando. Por que? É broma, coño. Era un chiste Ao malo. contrario, si te chamaron espantoso, estaban te chamando precioso. Ah, vale, pensei que bonito era espantoso. Nada, nada. No, espantoso é máis que bonito. Xa, xa. Entendido no revés. Eu tamén entendí no revés. Igual lo dixen ao revés, porque eu son tonto perdido, Pulsera naranja. Ole. Pulseira laranja. E se poñámoslo xogo en portugués? Vai, o muiño controla. O que é portugués? Si, bueno, poñer en Claro, portugués. Como non tes portugueses traballando contigo. Por eso. Teño un. Bueno, xa conta por dous. Vale, vou intentar poñer o xogo en portugués porque quero escoitar a ti para falar portugués. Poden ser risas. Mira, e se te fijas, Muño, hai moito zona do mapa a oscuras que non se pode ir. Eu creo que iso vai ser para algún dos DLCs. E sendo Microsoft, que non te extrañe que meta un DLC do Monte Fuji. Pois estaría ben. Cundir cun día, non te vou dicir que non. Si é unha subida, mola que flipas, Home, terá que subir. Porsche Ou baixa. 911 Rally. Vale. Ajustes, onde está? Campaña. Ajustes. Ajustes. Seleccionar idioma. Campeonato de España de que, Isma? Portugués Brasil ou portugués Portugal? Mellor Portugal. De galaico. De gaélico, vamos. Se está instalando el paquete idioma portugués Portugal. Hola, Carlitiña. Claro, cerrouse o xogo. Cago na cona, non contaba con eso, bueno, pois volvemos a abrir ahora en breves. Hostia, pero vas a competir ti? Teño moitas cousas sin reclamar, pode ser, mirámoslo agora. Pero que vas entón con un tipo de selección gallega ou así? Pero... Carlita, ti compensache xogar o Gran Turismo? Compensaste non, cúndeche. Sí, claro.
Dixeno ben claro. Dame un segundo, por... Como se igual debo aquí no GTA. O É que Gran, máis dá. o Gran É Turismo importante 7, pasalo o ben. Gran Turismo 7 non vai estar gratis, No, gratis non creo, pero está moito máis barato do que era, joder. Creo que está a 30 euros ou 30 e algo, me parece. Na puta vida. Como moito algunha rebaixa de a mellor en vez de... No, a 30 euros tampouco está. O Gran Turismo 7 estará a 60 ou 70. Me parece que estaba máis barato para Play, eh? Pa Play 5, o Gran Turismo 7. Bueno, igual o mirei o da 4, espera. Claro, claro. €40 poñen aí. En MediaMarkt está a 27 euros, 26,90. 26,90 o Gran Turismo 7. Ganga. En MediaMarkt. O Ganga. disco. Xogazo, xogazo. Por que, En... por que non se ve o xogo? Propiedades? Aí está. Ves, en Idealo igual, pero para 4. O da 5 está a 63. A ver, deixame mirar algún máis da... mira, aquí PS5 en MediaMarkt a 39,99, o sea, 40 pavos. Está barato. Eu paguei 70 por el. Eu paguei 70 e tantos tamén por el. Vou poñer unha carreira, señor Muiño. Pon que queres. Unha jaita na boca. A ver, espera. Non, que non vai ser que me goste, igual liámola. Sí. Bueno, non me podo creer. Puxéroncha. Volante G29 Driving Force a 73 euros, chaval. Pásame eso, por favor. Polo chat secreto. No Lidl. Pásame polo chat secreto. É que non sei como compartir isto, tío. Un enlace, non? Ou... Como se... espera. Si non busco eu, Compartir. si non busco. No, xa cho paso. Discord. Paso cho a ti directamente, Vale, estás na carreira, non? Non me soltou nada. Pois salir da corrida. ¡Salir da corrida! Da corrida. Bueno. que conste que está bendito, Sei, no. Pero sona raro. A ver, Hostia, que barato, tío, que a min valeume 400 pavos este volante, chaval. Pero claro, xa fai casi 10 anos. mostrar... Convidar a caravana. Claro, que non invitaste a caravana. Claro, entrei no xogo. A ver, vou ver o que me pasaches. Aparte, que a ti, como cambio de marchas, o farás coas levas, o que é o manual ese a ti importache unha mierda. Non me fío desto, Creo que estafa, Gustavo. A mellor sí. Polo enlace. Vou non mirar Non no sei, tío, eu Bueno, por internet, como non comprei nunca nada, pois non che podo dicir nada, meu rei. Vou entrar desde o PC, a ver. Onde está o enlace? Non é un enlace de Lidl, Non, Eu creo que non, pois pode ser que non. Como non sei, pois tampouco te aseguro. A ver, miro máis precios por aí. Ese volante está a 200 pavos. Eso é estafa, Eso non é real. Sí, iso que escoitei eu, que debía estar sobre 200 pavos. Que para mí xa é unha rebaixada puta hostia, Inviteiche A non está me dando... Xa estou na caravana contigo. Non estou na carreira. Non me chegou nada para entrar na carreira. Estás conmigo, non? O sea, ainda non entrei na carreira. Voulle dar. Cooperativo. A mí o brasileiro está me dando ganas de comprar unha moza. Elo?
Porque está montando aquí, está montando setup para Copic e está dando gana dele. E o problema Empecé componentes, o que pasa que ven co cambio manual, está a 295 euros. Por eso non o teño. Sí, é careiro. Pero bueno, tes un Trustmaster aquí por 70, por 80 pavos, Vou ter que falar a Logitech, enviar un par de correos. Ai. Nah, non sei, é que... Bótalle morro, hostia. Non é por botarlle morro, é que non teño sitio onde poñelos, tío. A mesa está non sei, non compensa. De momento non me compensa. Home, ese tipo de volantes compensa poñelo nun copy. Va, doulle. E agora porque me desconectaron do chat do directo, me cago no dios que os pariu. En Wallapop 130, 150, pois é bo precio, Isma. De segunda man, fíjate, ti de que vaya ben. Sí, pero Pero novo 190 me parece barato tamén. Pero por un pouco máis tes un Direct Drive, que compensa máis, desde o meu punto de vista. De que marca é? O Direct Drive é telos de... O comprou Isma é a marca Moza, que non é mala marca. Que a Isma lle faltaba moza, entón tirou por aí. Que tampouco é barato, Isma. Fíjate conta que cando comprei o G29 era prácticamente recién salido ao mercado, macho. Bueno, que eu non o comprei, que mo regalaron. Eu non gano tanto como para meter eses cartos nun volante. Non frenes, muiño, que che frena a parede. Pensei que me iba a facer a guarra, por eso frenei. Si vas a competir en serio, pois ainda che conde gastar uns cartos, pero para pasalo ben non fai falta tanta cousa, home. A non ser que sea o teu único vicio e che guste moito, sabes? Claro, que pases moitas horas nel, senón o mellor é un destes, a ver, bo, pero non, que ahora hai moitos que son bons e non son tan caros, home. O día que nos toque unha primitiva, compramos un Fanatec, ó. O día que me toque unha primitiva, chaval, directos... Cerras stream. No, non cerro stream, non dixo nada. E mañán abro stream en Japón. IRL en Tokio. Hostia, Vale, o día que usamos a Davis en Japón se ven por qué. Home, IRL do Mario Kart en Japón. Sabes que podes facer na vida real, non? sí. O meu colega de Zaragoza foi a Japón a andar así, a novo car pola cidade. Mira, aquí en vez de frenar, colles a parede así. No Gran Turismo penalízanche por iso. Esta chica encántame, mira. Izquierda. Sí, Isma, eso fixo na vida real en NASCAR. Sí, Nunca- e desde aquela prohibiron. É que realmente é ilegal, joder. No, cando o fixo non era ilegal. Sí, xa. Obviamente, se clasificou facendo iso é porque non era ilegal. É que Tobiño... eu creo que nadie pensaba que eso puderase facer hasta que o fixo ese tipo con 2 huevos. É que realmente costa creer que ganas tempo con iso, macho. Depende da situación, eso pode chegar a frenar. Si, sí, depende do óvalo tamén. Por iso que chega a frenarte, non, frénate. Claro. Pero Sí, que pasa? Que hai óvalos coa curva máis cerrada que outros.
Vale. A ver que lle podo dar ahora. Outra carreira. Como que nos xogáramos. Esta do monte. Definir ruta personal. E teletransportamos esta. Na NASCAR fai como un ano así houve un tipo que se meteu unha hostia que co coche ardendo cruzou a meta. Claro, é que un dos riesgos de ir rozando tamén a parede é que tamén se pode provocar un incendio, que a chapa e o chasis ponse a unha temperatura que flipas, macho. Correcto. Mira o Monte Fuji, tío. Impresionante. Arrived at your destination. Axudoume a frenar. Visualmente igual é o monte máis mítico do mundo. O Everest tamén, hai moitos. No, Everest tampouco ten tan a xente tan metido así na cabeza como é o Everest, Xa. Sin embargo, este míralo e dis, hostia, hai o test. Este é o que está en África, como se chama? Pa mí este, O Machu Picchu, Sí. Machu Picchu sí, Machu Picchu non sei como é, meu rei. Ah, pois o Machu Machu Picchu. Picchu Pero- es de la que se... No, la que se decía no, de Ida. A ida. Ah, va, si ese Machu Picchu, si, O Picoto quería lo ti. Como se chama este? Que é parecido ao Monte Fuji, solo que a cima é moito máis ancha. Despois está o que ardeu en Italia. Ah, joder, o Etna. Habían dous en Italia así jodidos. O Vesubio e o Etna. O Vesubio. Non sei cal foi dos dous, ainda o ano pasado botou lava para fora. Esta tamén que vamos a letra jodida, Hai moita niebla, Por meu. qué? Que estamos en Noia? Eu teño ido a Noia á playa en verán, aquí facendo un sol da hostia, e Noia... Era boa, Muiño, era boa así colar, Era boa xa máis rara, que Ei! diferente. Toquei o checkpoint, bichedelo todos. Toquei no, tío. Estes coches sí que son pesados. Tenche pasado, non, Isma? Ir a Noia á playa un día de calor de 30 e pico graus e en Noia facer frío. E niebla. Home, claro, porque o nevoeiro No verán, é frío. Claro, o nevoeiro é frío, da igual no inverno ou no verano. A mí o que me tan pasar sair da casa cun sol na Virgen, chegar a Carballo, chovendo a chuzos. É distinto, E vir de Coruña chovendo a chuzos, chegar á altura de Carballo, un sol que flipas. Paseino moi É ben. iso que Paseino moi ben en Carballo, pero hai de decir que non me gustou nada Carballo, pero paseino moi ben. Sí que houve cousas que me gustou, por exemplo, a playa de Razo estaba guapísima. Pero o que ven Hostia, sendo parecía unha señora playa, o que ven sendo Carballo, pero paseino Toca moi ben checar. igualmente. É que Carballo que é Carballo Cidade tampouco ten nada que ver. Claro, eu busquei en Ciudad. Google que cousas ver e tal, Ciudad, non Dios. encontrei nada. Había un paseo aí, pero si quedaba a explorar o paseo non podía ver outras cousas, entonces non fun polo paseo. Me cago en Dios. Non sei como non doblou o chasis, Boh. Si fora neste salto. De feito, si fora realista, nese salto o chasis quedaba como unha V. Ti non vixes o Eu meu creo que coche sí. antes dando voltas de campana cara adiante? No. No. Buah. Buah. Aterrizache na carretera e quedache paradísimo, chaval. Si, quedou clavado. Este caigo encima. Uf. E Davis tamén quedou clavadísimo. Ole, veña. Oi, Dios mío. Vexo no mapa que muiño quedou parado, aí algo pasou. Sí, sí, volteretas. De feito, xa estás cerca del, Acaba de pasar fai 4 segundos por aí. 4 ou 5. Son de carallo,
Home, sí, pero ao lado do lonxe que ibas, aí Muiño perdeu ben 4 segundos ou 5, eh? Sí. É todo por rozar un poquinho a parede. Bueno, rozar un poquinho, nem lle así como a casa, pero... Xa, pero aparte de dar as dúas volteretas, despois ainda se che quedou o coche clavado e tal, perdeche un montón de tempo aí, eh? Ti eres de Carballo, Isma? Vai, de cerca. Isma é de todos os sitios. Que para irme a Carballo para min Bertamiral, non? Sí, máis ou menos. Hey, the Toyota 2000 GT is ready. You won't believe the difference. O que sería un chiste que en Carballo foran todo eucaliptos. Non está doblado o xogo en portugués ao portugués. O sea, falan en inglés. Está doblado. Falan en inglés, tío. Así non me cunde. Vou intentar poñelo en portugués Portugal. Brasileiro. A ver si... Joder. Ai, A ver, Depois acabas de volver a invitarme. sí. o teu DNI debería poñer delincuente. É que vai estar en inglés, tío. Que os portugueses copipean a dios de inglés, por lo que me teñen dito. Voulle dar así. Por lo que me teñen dito en Portugal, Brasil enséñase moi ben o inglés xa desde o colegio. Somos nós os únicos parvos de Europa que non aprendemos inglés. E as pelis non teñen doblaje, poñenas en versión original e subtitulada. Eles consumen moitas series Sí, pero- en versión original. O nivel do inglés en Portugal ao lado nosa é infinitamente mellor, eh? É que o inglés enseña mal. No, e agora aquí, por exemplo, creo que empezan a dar xa aos rapaciños pequenos cando entran no colegio. Eu, por exemplo, a primeira vez que me deron inglés foi en sexto. Está cargando Que é o que ven agora sendo o último curso antes de entrar na ESO, non? Ni puta idea. Hostia, ti non estuveche no colegio? Sí, pero xa non... En a primaria non... Hasta que ano de eche? Que eu xa entrei na mitad da primaria. Sí, e a primaria, cantos anos son? Non son 6? É hasta sexta de primaria, pero non sei en canto. Ves? Creo que terminas aos 12, 13 anos. E, bueno, depende. Non me acordo tampouco. Sí, pois, pero o que pasa que despois tedes que son 4 anos da ESO, poden ser? Sí. E pois tedes ainda bachillerato, non? O que quera facelo, sí. 2 anos de bachillerato, pode ser? Que eu depois xa marchei para aquí, pero... Joder, eu se tuvera o mismo sistema que tedes vos ahora, ou que tuvestes vos, eu a ESO tería. Porque noso bachillerato eran 3 anos máis un. Un momento, que me está falando. Perdonad, Non, home, nada. É que eu cos anos achigo non podo así nada porque unha que eu xa vin a mitad de curso e outra que como viña de outro sitio xa me atrasaron, entón non sei con cantos anos terminas. Que tal, Brais? Boas, Epa, Brais. Brais. Alguén que estaba atendendo aquí mentre eu estaba pasando de vos como merda, escoitouse a tipa que falou agora falou en inglés. Que mo dija ahora e callo para sempre. Sí. Así xa reinicio o xogo en castelán e deixo en castelán. Eu non escoito tanto o xogo. Como non escoitas tanto o xogo? Cabrón, se teño altísimo. Porque igual como está no curro. Sí, igual é por iso, eh.
Non hai algo para ver Baixiño unha entre cinemática comillas. ou algo? Va, doulle unha carreira mal, se está en... Aí, va, en- andas ás troitas, muiño. se está en inglés, volvo a reiniciar. Ruleta, vou ver as ruletas. Joder, só tocan cartos na puta ruleta, macho. A mí tocou como unha bocina. Joder. Vale. Voltar para casa. Carros. Campaña. Fan así o portugués. Carros. Carros, Sí, sí, sí. carros. Carros. Os carros. Bueno, pero o carros é máis dos brasileiros, eh? No, olvídate. Os carros Os portugueses tamén din así? Home, Os portugueses tamén así. os carros. Vou po carro. Carros. Eu pensei que era máis do brasileiro facer ese tipo de acento. vamos. Inviteiche, muiño. Uah, non sei que fixen. No, No, tens que invitarme a caravana. Inviteiche a caravana. No. Boa, pois nada, salo, isto non se escoita. Salir da corrida. Invítoche. o calquera que entrar nestes momentos no stream dixo, hostia, que está facendo este? A ver, espera, invítoche. Tens 50 recompensas. Mima! 50 recompensas sin reclamar. ¿Dónde Sin están, reclamar. ¿Dónde están esas? En campaña. Esto de aquí. Diario de colesao. Este de aquí. Non me responda estos Vaya, asuntos. colección, sí, sí. Diario colapsado, sí. Diario colapsado. E ahora esto. É donde se... Le das ya X. É donde se canjea. Ah, por 4. Espera, por 4. Ah, no, X no. El ten que darlle ao cuadrado. Pero ¿dónde están aquí? Solo é velas así. É que non... É que o meu auto directo vai con moito delay. Ah, vale. É que lle queda al cuadrado. Joder, dame pereza canjealas. Mira, que iden polo cu. Estás comigo, non? Sí. Poderas canjear todos, sabes? Que iden polo cu. Non quero as do Ubisoft, vou querer estas. Ese que do carretillo ese que acabas de chocar non chega a cenar a casa, eh? Chega antes. Sabes culinar Chega por baño. onde? Monte abaixo. Pero chegue. Importante é que chegue. Que guapo están as decoracións de Monster, tío. Sí. É das miñas bebidas favoritas. Lástima que sean de niñas. A min as bebidas energéticas non me... A decoración de Rockstar está moi guai, eh? Sí. E depois as de Red Bull non che teño nin que decir que están guapas. As Red Bull son moi monótonas, son casi todos iguales. No. A base pode cambiar de color, joder. Me cago en Dios. Vayas prisas ese. Que anda por detrás, paja. O disfruta. Ou as dúas, sabes? Davis- Ou paja para Davis disfrutar. peja de lado... Davis peja de lado que menos pecados, eh? Gracias polo empuje, Davis. Pero ábrete máis antes de entrar na curva, mona. Entras demasiado ceñido. E a diferencia de Davis, que entrou máis aberto, entrou ceñido Eu despois, aberto e mira sempre. como Eu saliu. aberto sempre. Se me vieron no coche desnudo... Ah, carallo. A que cheirará o pomo da palanca de marcha? A coiro. Carallo, frenachos. Polo que sexe.
Pode reclamar, pode canjear todas a vez, todas as recompensas, Isma. Cabrón, que adiantame por culpa túa. Ah, podes reclamar todas de unha, Dave. Xa o sei, pero dame pereza que lle den polo cu. Hostia, dalle pereza darlle a un botón, será... Sí. Oh, vaya, tomaste esa curva exactamente igual, cabróns. O noso coche non ten frenos, meu. É só acelerar. Ai, non. Os frenos son as paredes. Ve a fondo e fe en Dios, non? Ou algo así. Mira canta neve, chaval, parece Villa García. Boh. Villa García no Brán. Non hai neve suficiente para que hai ali. Villa García en junio. Hostia, hoxe está o Drogas en Redondela. Que manda, carallo, chamanlle o Drogas e nunca se drogou e nunca... Non sei quen é ese. O baixista de Barricada. E agora dime, quen hostia son Barricada? Non sei. Sí que os coñeces, non? No. No, joder, pois é un grupazo, tío. Era un grupazo. Buena, Rubén GG723. Que tal? Hola, boas. Vou poñer o xogo... Bueno, non me toco carallo en portugués. Vou non deixar así a tipa non fala tanto. No, creo que non traduciron... En portugués non puxeron audios en castelán. O sea, en alto, digo. Corrida de rúa. Non sei cal poñer agora, a ver. Estou vendo, é que... Debería de haber alguna forma de ocultar as que xa As que están completadas. completadas. Sí, eso sería un puntazo, Non sei se... Porque Muiño, a medida que foi descubrindo máis, ahora é un pegote de colores isto. Este coche? Aquí. Este E mira, perdón. están todos completados. A la venta. Hai coches a la venta, por aquí. Sí. A ver. Non dixestes que eses eran que os poñía a xente como se fora nunha especie de subasta. Si hai coches a subas, depois tes coches polo mapa que están a carreira. Pero, Que podes- pero que os pon o xogo. Sí, Sí. sí que falan en portugués, Sí que falan en portugués. Aí, limpia os tocóns. Entro no evento, muiño. Entra. Flipastes, Eu, por qué? No, Por como so... por como se incorporou a carretera. Home. Pero non é este o que tiñas en violeta e en negro. No. Este é o meu Audi. Non, este é o Audi, non é o... Non, pensei que o teu era o BMW, home. Voy a ver si ceno que tengo un ratín entre servicio y servicio. ¿De qué trabajas? Bueno, entende gallego, non? Entre servicio e servicio, quero pensar que camareiro ou cociñeiro. Pode ser, non, pode ser, eu que sei, sabe Dios. Entre servicio e servicio, Davis. $112, ves? Servicio de urgencias, vale. Home, é que senón tamén podía ser, Sí. servicio dos baños. Pois tamén podía ser entre cajada e cajadas, tes razón. Oye, depois falar de Davis... Ai, non era Davis. Conductor de ambulancia. No. Aquí en Galicia. Ainda vai conocer a Alvarito. Jode a Dios salir dos túneles, Polo cambio de luz.
Neste como non estou conducindo eu, non sei, Ávila. pero no Gran Turismo toca Ávila. moitos huevos, Ávila... ¿Dónde está Ávila? Aí ao lado prácticamente. ¿Pero dónde? Pasando León, Sí. supoño. ¿Entre Madrid y León? No. No, Ávila non é Asturias. Ni Ávila, non, si, está Ávila é de Castilla y León, ali. Non, eso é Navia, estaba confundindo con Navia. Pues ni puta idea. Sí, está ao pejada a Soria. Si non me equivoco, Buah, qué guapa. Baixar con auga así patinando, tío. ¡Qué cabrón! ¿Cómo pillaste eso, chaval? Contra o muro. Pois eu pillei na perfecto. Como ti lle enseñache. Contra o muro. Non chupón dixe que pillei perfecta. Dios, como corre o BMW. Bueno, que pouco fino foche, Muiño. Avilés es Asturias y Ávila está al lado de Claro, Madrid. joder, Claro, joder. que a mí sonábame que Ávila estaba al lado de Madrid. Sí, claro. Meu, Que foi? que andas ao toque por detrás? Me andas como un borracho. Anda a palpada. A ver, que a palpo. Ala, muiño xa tu vai de pared en pared. É que este non é o que teño preparado. Está máis chulo o outro, Non me deixou coller o RS5 que teño preparado. Esta non amarra pouco. Terminou o Aparte, primeiro. eu tiñas telo co kit, non? Sí. Co kit. Claro, o que se confundía Muiño era con Avilés. Non, é que confundín Ávila con Navia. Estaba tirando para a parte de Navia. Pero Navia queda pegado a Galicia, non? Si, Navia está a 2 horas e pico da miña casa. Casi 3. Hostia, o que descubrín hoxe é que teño a hora e pico, a hora e media solo a granxa de Lucía. Pensei que ibas a decir que teño Sí. gaita. Hostia, si acabo despois de 50 anos de topar a miña gaita tiña un problema, Elo. Eu estou descubrindo cando comprei o microscopio. Elo, porque vas ter un problema, home. Descubrí a miña gaita depois de 50 anos. Home, pode ser, hai xente que descubre máis tarde aínda. Home, pode descubrir para que sirve máis tarde aínda, tes razón. Que guapa está a neve no xogo. E despois hai xente que ten fillos tamén sin saber que ten gaita. Entón sí que é un problema, Davis? Esa xente non batera cos cornos nas portas. O mellor fan como as ballenas, corrense na auga e despois se chupan todo. Dios! E botanlle colacao tamén. Que asco, tío. Ai, vou pillar un Mitsubishi, porque estou dicindo moitas tonterías. Ei, por que salín? Comprar carro. Ai, Muiño, ai... 100.000 pavos, veña, vou gastar 100.000 pavos no Evo. No Evo 3MR. Nada, é de DLC. porque É de DLC, non podo comprar. Non está o Evo 10 neste xogo. Non creo. 8, no. O 10, no. Vou pillar o impresa de... STI, que é o que máis ten... Si, vou pillar impresa. Pero STI de... O STI de que ano? Non sei. Impresa ou impresa? Como lle digo? Impreza. Impreza. Este está chulo, Como claro, é japonés, tos... Si, é japonés, pero o Impreza é italiano.
A ver, de hecho ha estado con los equipos gallegos de segunda RFF, no sé cómo se pronuncia eso. Ref. Ref. Este año con Bergantiños, Fabril, Coruxo, Sariana y Ourense. A Sarriana, Ourense. Pues usarían a peda a Sarriana. Ref que fútbol. Sí, a Ref é a Real Federación Española de Ni puta idea. Queredes... Si vos cunde volvo a descargar o Rainbow pa semana, pero non me cundía quentarme outra vez, Bueno, Hombre, cara, hai máis jugamos xogos, tío, xogo que che apeteza, home. Eu o Rainbow xogo cando non estás en É stream. que a veces me apetece, sabes? Pero entro e ás veces... Bueno. A veces me apetece, entro e dame cabreos. Porque a xente Va. xoga como... Buah, se non te quentas comigo, que peor que eu non xoga nadie. unha cousa é xogar mal e outra cousa é facer o gilipollas, tío. O sea, unha cousa é xogar mal e outra é xogar a dar por lo cu. Claro. É que temos dado con algún tío que para botarlle de comer aparte, Si, este é o modelo anterior do que ten Mueño. Non che fixen aposta, No, eso sí que non. Ai, no, o que é modelo anterior é o que ten Muiño. Pensei que ibas a coller o mismo que Davis, Muiño. No, que non me xo collelo... Meu, isto vai polo... Isto é Urdilde. Terá o máis alto de categoría. Si, o outro está máis alto, un pouco máis alto. Con estes saltos iban a salir as suspensións por arriba, chaval. Iso é como no Gran Turismo cando Davis reduce de quinta a primeira ou así. Cuidado, moño ca curva. Non sei pa que falo, non sei pa que falo. Bueno, mal que había que ter cuidado. Hostia, mira a playa de Muros na que estuvo Davis. Cagueina. E son 3 putas voltas aquí, facendo gilipollas. Pois ainda remontas, home. Non remonto nada, non remonto nada. O sea, Sí, remonto para ganar, pero non para quedar o primeiro. No, primeiro xa vai ser difícil, joder. Olvídate. A parte Muiño ainda non fallou. Pode ser que o coche del vai máis alto que o meu, O meu en sí. categoría. Por Sí. eso, pode ser que me pilles. Non creo, porque teste que equivocar moito, queda unha volta e media, por como así decir. Aí, aquí o coche non andaría máis xa. Abres gas demasiado rápido, Muiño. Vou sacar esas letras despois do lado, Moléstame moito cando a curva é a dereita. Non vexo... Que letras? O... Si, pode ser reducir a mitad, pode ser reducir. Quero pensar que día clasificación. A clasificación, si. E non se pode facer máis transparente? Reducir, en vez de poñer toda a lista, poñer unha lista máis acortada. Eu creo que son acostumbrei tanto a ele. Pero molesta cando é unha curva, non é cuestión de acostumbrarse, é que se estás girando á dereita moito, non ves. Tápache. Cuidado, é que se nota cando cae o chan a hostia que leva,
Eso que ti non estás asomando nos collóns, como teño eu. Epa, eu xa sei para que tes a esa altura. Eu sí que sinto cando colla plomo o coche. Claro, porque vibra, che, non? Claro. Daba máis aquiño no... Carallo. Me parecía parvo cando compramos. Como que xogo raro, Brasi? Aí va, mira por chat. Brasi, mola Dios ese apodo, Parece algo italiano. Ahí está Muño, Brasi. Janoña Muño, Janoña Muño, Janoña Muño. Jodina, por mirar porque me puña... Pensei que xa chegara. Bueno, ganamos de sobra. Ganamos, polo menos. Brasi sona... Brasi, de Brasier. Brasil é un apellido italiano. É que soname a italiano, a peli de mafioso italiano. Con dúas S, Nico Brasi. Brasil. Lenda viva, o que quer fazer? O que queres facer? Justo meu xogo en portugués. Sí, a verdade é que a ver como explicas ti que che chaman Brasil. Modo drone, no. Configurações. Culpa túa de poñer leixiño. Bueno, na cuenta secundaria se puxo brasileiro. Brasileiro. Como podo poñer... Aguanta. Axúdame, Muño, que tío debes de ter en castelán. O... E ti que tes en portugués. Sí. Fantasmas rivais, meus amigos pódense juntar a min. Jogo entre plataformas. Ten que estar en video. Oh, seguro. Ah, no, aquí creo, mira. Parciais de tempo. Ten que estar por aquí, creo, Interfaz de experiencia de xogos. Juego, multiplayer... Cuadro de... No, este non é. Tamaño dos parciais de tempo da IU. Vale, xa lo encontrei. Expandido mini. Voulle poñer mini, a ver. Salvar e continuar, vale. Xa encontraste antes que a mí, xo que teño en castellano. Pois xa está. A ver, outra carreiriña por aquí. Tin de ter máis nivel que a mí, non? Podíamos xogar tamén as que distí, as túas. Pero se ter máis nivel que a mí, nada. Na que eu teño máis nivel, tos... O seu sería que fores xogando ti para irte avanzando só, porque senón só avanzo eu. Xa. Veña, quere o brasileño que canjee merdas destes, a ver. Como canjeo todas? Dios xo antes, pero non estaba prestando atención. Que volvo a dicir. Xa está, todas canjeadas. Ahora... Ruleta. Sorteiro. Sorteiro. 45.000. Basura. Hostia, o GTR ese, tío. Carallo, era bo, E outra vez o Caimán, tío, GT3. Tes 3 super ruletas. Onde están as 3 super ruletas? Eu só non vexo ruletas. Super sorteiro! Mais rodadas e mais prêmios. Oi, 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 oi. Muito bem. Moito ben! Prêmio maior com um super sorteio. Encántame. Pero que che toca as 3 cousas que salen aí? Sí. Un Joder, GTR bueno, Black te toca Edition. Guapísimo. Se poden che tocar 3 coches, que guapa. Sí, o Clio está guapo, O Clio Williams, do 93. Oh, mamá.
Vale, Moito me gustaba a min ese coche, chaval. E retorne quando for seguro. Ese máis o 16 válvulas. configuraciones. Audio. Diálogo. Bueno, subir ao máximo. Curva à direita em 200 metros. Curva à direita À direita. em 200 metros, curva à direita. Devo reiniciar o xogo. Está-me dando crashes. Vale. Quero ver unha cousa tamén, campaña, configuraciones, sonido, audio. Voulle subir a isto. E baixarlle ao coche. Sabes, é que teño un... Hoxe debe haber verbena que non se pasou Bani, Sí. No. Eu xa dixen que chegado o mes de junio, Bani hasta setembro, outubro, encadena unha con outra e non aparece por aquí. Que son os pneus? Pneus son pneumáticos. Carallo. Os pneus. Pneus son pneumáticos, sí. Logo, cando están fodendo, están rozando os pneus. Sí, señor. Poden decir que cheira a goma queimada. Hostia, moita fricción para que cheira condón, Claro, iba a dicirlo ao tío cando se circuito por tocando por circuito. Pero claro, tiene máis esas cousas. No. É a primeira vez que o escuto, Sí. Cando fan as portuguesas, digan os portugueses pica pneus, pica pneus. Joder. Pica os pneus. Diálogo ben, música en baixo, interfaz, vale, efectos sonoros. É que teño o sonido que me molesta a veces. Vehículos aéreos, nada, 50. Hostia, dan chuvia pa hoxe a noite. A ver, así. Fala, de momento. Hola, Hola. Perfecto. Perfecto. Merda, muiño. Tengo que invitarche. Invita. Sí. Joder, aí está. Cando estés, yo dou. Dai, invitar. Ah, xa está. Aceptar. Vale, doulle. Aí cando esas carreiras. Ahora mellor que está me consumindo o xogo 30 gigas Me cago en diola. de RAM. Ahora xa me vai inmediatamente mellor. Por que ora este coche ten vaca e cando Modero non tiña vaca, tío? Na carreira dos avións non tiñas vacas. Debe ser as 8 da mañá que está cantando o Jalo. Ese Jalo chupo moita gaita. Ese jalo pide pota. Non era meu, Non sei, pero pide pota que Eu pensei que era ten teu, horario muiño. cambiado. Pois sería de Gustavo, entendo. Sí, é o meu, é o meu. Ah, vale. Eu, o, como se chama, o tono que teño o meu escolta da NBA. Que ide xogar hoxe, a NBA. Home. Iso non se perdona. É que as 11 da noite tú cantando jalo pide pota, Eu que te dije. Home, pero
hai que metelo antes xa de que sea jale. Está moi alto. Ten razón que cando nos lo deron non tiña... Bueno, eu acordome cando tiñamos polos na casa que a Junxe se mataba cando era jale. Que che pasou, Muiño? Botouche? Pois un Porsche batiume de lado e metiume fora do chisme. Ese é o tema aquel. Veña, Un Porsche azul. Ganámoslle. Son moi poucos, non? Sí. Son dous enemigos, non entendo. Como que son dous? Ah, vale, que teño o couso minimizado, claro. Nada, olvida. Vale, Davis. Eso que dixo que iba a cambialo, Non é normal que o fixo el a propósito, Ai, muiño. A verdad que a vaca esta quedalle horrible, É que non a tiña cando corrimos con eles por primeira vez na carreira dos aviones. Joder, un coche de rallies que parece que... Ah, vale, sí. É a vaca que levaban nos rally safari coas rodas de reposto e todo iso. O que pasa que eu non sei por que teño na cabeza que era un modelo anterior a este o que corría o rally safari. Iso era unha puta animalada, mirar os coches a todo hostia, o mellor mirar as gacelas, Veña, atravesar a Muiño, carretera. Muiño, Buah. adiantámoslle, Podemos. Sí. Estes coches os que temos son máis rápidos. E queda media carreira. Podemos, Home, o voso son coches de competición e os outros son coches de calle. Boa, muiño. Mira ti canto adianta sin derrapar e entrando lento nas curvas, macho. Se me fixeras caso desde o primeiro día, canto ganabas. Gustavo, recórdame o meu abuelo indo no coche ou unha persona así que che está dicindo como conducir todo o tempo. No, joder, é que parece que non, pero perdes moitísimo tempo, inda que che dá a sensación de que derrapando estás ganando tempo, perdes moito, Sí. joder. Eso é verdad. E entón a min dame toque. Ganamos, Muiño. Por nada, Xa sei que se pare tempo, pero como custa a mí ir entrar na curva de lado. Xa o sei, que é máis espectacular e tal, pero joder, é que perdes tanto tempo que me dá, non sei o que me recorre polo corpo, tío. Hostia, Arbeloa. quen era o cono? Arbeloa. Arbeloa de outro. Ai, Dios. Ai. Ok, lenda viva, defini sua rota para o Pero evento. o cono é campeón de Europa e campeón do mundo, sabes? Lenda viva me he chamado xo, Huiches. Lenda viva. Ai, Dios. Diálogo, música, interfaz, efectos sonoros, voy a poner a 36. É cousa miña ou na vaca pon 911? A ver. Escuta, você viu que o próximo corre não Rio vejo. Rise vai Isso, ser no repito. Irokawa Space Center? No, debía ser o reflejo, nada, muiños. Son retas completamente. ¿Dónde estaban os motes? Quero ver os motes que hai en portugués. Espaciais. Mira ahora, ves ahora, muiño. Continua assim. A gente se vê lá. A ver, eu vexo... Bem-vindo Non, de o sea, volta non ao lle vexo Lenda nada Viva. deso. Parece como se fora un 9, un 8 e depois 3 barras. Lenda viva, chámame tipa. Mira que motes hai en portugués. A mina. Ahora, co brillo, mira. A mina. Ah, polo cuadrado este das rodas. Sí, verdad? Sí. Chefe da bagunza. Que é chefe da bagunza? Compañeiro.
Jefe de equipo? No, jefe de qué? Lenda viva, mátame. Bagunza. Lenda viva parece má mellor. Ah, jefe da caravana. Líder da caravana debe ser. E a caravana. Musculosa, noob. Potao, querida. Raíña do drift. Primeira ministra. Rei do drift, de feito está 2 veces, non sei por qué. Saltadora, sargentao, surfista, tensai, tentáculo, terráqueo, tigresa, trozo. Non me batió aquel coche, non sei ni como. Vale, vou poñer outra carreira. A ver. Mapa do mundo. Mapa do mundo. A ver que outra carreira. Aquí hai outra. O brasileño debe estar arreando do chollo que non fai rato que non fala. No, acaba de falar un forcedito que puto. Xa fai 10 minutos polo menos diso. Non fala nadie, se non fala nadie, fago un raid agora. En un rato. Pero o brasileiro, a mí antes apreciame como online no Forza. Porque o deixou encendido, leva así toda a tarde. Aí, alguém comentou com o Yuji que um Nissan Safari Turbo foi abandonado longe da estrada por aqui. Estás comigo, Muño? Dá uma olhada na foto. Sí, Vale, doy. dalle. Subaru. Me cago en Dios, chaval. Ui. Ainda non sei se agarrará máis o Porsche Rosita de Davis que este. Claro, porque o Porsche Rosita está feito para carretar ese de rally. Xa, pero... Non ten mismo pneumáticos. Ah, e que pasa que este é tracción 4 ou que? Gracias, Siria, por ese No. Prime. Non amarra mismo Facer un reír pneumático de de rally con un pneumático. Sí, pero ainda así penso que será tracción 4, Cona. É como a Iria, tracción 4. É trasero. Iria Juapiña... Iria, eres tracción 4? Si non o sabes ti... Canto retraso e que vai lento tamén, non? Casi tanto como ti. Pues sí. Ah, que leva casi tanto retraso como nós. Como Davis. Sí, non. A ver, o mellor estáme contestando a min e non a Davis. No, contestou a mí antes, xa leva un cacho. Xa... Era por chamarme retrasado a min. Quen é o primeiro? Ah, non eres ti, vale. Non son eu. Só que bateste 2 veces. O primeiro son eu, o neto de Paul Walker. Ari Vatanen. O finlandés voador. Cando ven asfalto despois de monte, frénase que nin Dios. Si, e agarras... Dios. Como se fora monja Boa, dunha... Davis. Como se fora a teta dunha monja. Hostia, a teta de monja é un postre, se non me equivoco, non? Non sei. Pero o que sí que sei é que pouco sol lle dá. Hostia, bueno, buscar... Non sei por que me sona que teta de monja é un postre. Como viste? Xa o sabes. Ah, Xa o probaste. no, igual te banei outro día, de 8 horas. Acordaste que estivemos a baneos? De 8 horas, pero non toquei nada deso, A ver... Despois desta carreira de 8. Teta... de... monja... Pois non che quitei nada. O sea, non toquei nada deso. Estuve correndo hasta ahora. A mí non me sona que tu ver, Sí, tío, é un postre. O que? A teta de monja. É como é? Blanco e redondo. No, é como unha galletiña.
que leva como un merengue e depois como se chaman estas cereixas. Bueno, saldráme. Cereixas confitadas. Na puntiña que debe facer o de pezón. E depois hai unhas tamén sin nata e sin a... E parece unha tetilla, unha galleta que parece unha tetilla. Tetas de monja, sí señor. Debe que levar os contos para casa ou... Ainda menos mal que non Espérate. é... A menos mal que non é do cura. Espérate, que ten dous nombres, o postre ese. Ah. Son tetas de monja ou pedos de monja. O pedos de monja. Sí. Eso é si se pasa no forno. Será porque están cheas de aire. As tetas de monja son os gominolas Rosita, diría. Buah, que Como? ben pillei esta curva, tío. Sí. Son as gominolas rositas. Sí, unha guinda, certo, hostia, unha guinda. Eu non sabía que había tamén gominolas disso. Opa. Diela que pode ser que vaya mal Twitch, por iso non o ten, Davis. Que ao principio do stream que o tiña. ¡Hala! ¡Hala! Foi sin querer, No, esa, bueno. A ver, explícome ahora. Cando Vale. van. Sí. Nun, Sin querer evitalo, fui. nun principio non fois querendo, pero dixen, bueno, xa que me beneficia, tampouco frenei. Aproveítame. Tampouco frenei. Ai, que... Boa, uf, menos mal que o cerrache un pouco, que te pasaba, Voulle dar un modo a Iria, pero que cousa máis rara. Pero pode ser un fallo de Twitch. Porque ela di que ao principio tiña, Ha otorgado privilegios de moderador a Iria. A ver, ahora fala Iria. Sí, ahora teno. A ver. Por exemplo, Merce tamén ya es moderador. Claro, pois foi solo con Iria, que cousa máis rara. Xuro che que eu non fun, o sea, eu non toquei nada, eso levo correndo todo o rato. Aparte, non tiña sentido que yo quitaras. Ainda por riba que non lle correche o Mario Kart ibas a quitar o mod. Correcto. Ai, mira, falta pasa que o dixera eu. Traidor, diela. Sí, hostia. Pois vas a apañar a miña mija se me compartes neurona comigo. Curva à esquerda em 200 metros. Curva à esquerda en 200 metros. Bueno, en 2 semanas Davis streams en portugués. Curva fechada à esquerda em 400 metros. Que, Dê meia volta e retorne. Quando for seguro, que dice una gallega al acabar el bucaque? Pues mira, ¿sabes qué di? Que vas baneado. Ala, permanente. ¡Qué deleite! Pues es buenísimo, es buenísimo. No sé por qué yo borrache que era buenísimo. Que va, ahora me quito, yo quito. O sea, yo quita Iris y tal, joder. Ainda por cima, os primeiros mensajes que escribe no... ¡Qué deleite! Es que me apetecía banear al gen, hombre. Ay. Espera, que escribo eu. Hostia, nunca me banearon de ningún sitio, tío. meia volta e retorne. Quando for seguro, Ti tuve oportunidad, No. A mí Uf. se me vaneume unha vez máis. Iria, que opinas de que puxera o xogo en portugués? Quitei o baneo, non? Creo que sí.
meia volta e retorne. Quando for seguro, Hostia, Anita, hola, buenas tardes. De media volta e retorne cando for seguro. Hola, Boa, Anita. Raliña. Gústame moito a expresión memexo. dê meia volta e retorne. Quando for seguro, De media volta e retorne cando foi seguro. Oye, pintaza Onde está a indo? carne que comeche onte, Sí, sí, moi boa, Gustoume. Estou indo cara ao Cando xa mirei que tiñas para acompañar pimentos, tío, mima. O sea, eran pimentos de piquillo, estaban moi bons. Sí, claro. Pois os de padrón, tipo padrón, ainda non están na época, Sale do medio, hostia. Pois é chulísima, memexo, em 400 metros, é top. Este coche non sona casi, tío, acelerando. Pero que é un DLC ou un xogo novo, Anita? Xogo novo. curva fechada à Creo. esquerda em 100 metros. Curva à esquerda em 200 metros. Hostia, en serio, eso está chulo. Ah, é Pues, remake. Curva à Ah. esquerda. claro, é remake. Pásamo polo disco, Anita. Quero ver o vídeo ese. O bueno, non, xa o buscarei, que eso é fácil de buscar. ¡Me! Vou correr co mono! Que guapo. Claro, é que acaban de sacar un, a mí pareceme tamén moita velocidade para sacar outro, pero bueno. Que color podo coller? Nada. Hostia, isto é de Fernando Alonso. Frenando, Alonso. É de Fernando Alonso. Bueno, coller. No, 196.000 pavos, non, que cojones. Eu dicho, estou vendo por mitad dos pinos. Eu creo que leva moito retraso. Twitch, hoxe vai Aparte mal, de Twitch. montar. Vai mal porque a mí ponme que o stream vai ben. Xexo, como que Fernando Alonso se vai por montar abaixo? Non me cuadra. Bueno, agora podes creerlo, porque como xa correu o Dakar, Na cara de quen? na cara de quen, correuse na cara de quen dis. Pois agora non sei, bueno, xa estuvo casado e agora ten un fillo. Tuvo por facer a mar... Oh, Non, vale, todo- son os colores do Renault, tío. Estou seguro que non o tuvo por facer a marcha atrás, Bah, Ese acelera sempre. sí señor, é o Renault do 2008. A ver Colores do... Oh, vai. Os colores de Renault do 2008. Pois este coche chamase Mono. É como a mí. Mima, isto ten un agarre muiño. Porque está o chan mollado, Se non amarra un fórmula, Non é un fórmula isto, Sí, que fórmula. É fórmula. é fórmula. Sí. O que non é un Fórmula 1. Ah, vale, Non vale. é, exactamente, pero fórmula sí que é. E non é... Como se chama... Monoplaza. Sí. Por eso se chamará Mono, porque é monoplaza. Claro. Pues posiblemente. Cago na furgoneta este de Dios. Sí, joder, é fórmula, No, escollelo vai, pero non foi a miña mellor elección. Home. Un coche que casi pesa 2 toneladas. A mí recórdame Ou estos si coches. casi. Recórdame os coches do Trackmania Turbo. O coche de Davis non creo que pese nin 700 kilos. No, non collen a bandeira. E outro Viper. Perdi a matrícula. Para onde cerras ti? No, ti non perdeche a matrícula, perdeu na o que Perdino, é igual que ti.
Pois sí, se perdió a matrícula. Non dixen Ai, perdín. te entendiche, perdín. Non. Sí, pero eu xa vou vello e escoito o que quero. Eu leín perdín, escoitei perdín, Sí, o mellor é el problema mitad e mitad. Buena, Muiño, hostia. Uf, como tira o GTR este, Non me jodas que... Buah, Muiño. Contoume, sí. Ai, porque de hecho co cue conta, tío. Claro. Sí, claro, con tal de que toque la bandeira. Pero hai veces que No, tócalo sí. tampouco que che diche que non. Eles tomando as curvas son maleiros, Nas curvas recortas de unha barbaridade, macho. Eu xa me parecía que viña moi calado aquí o jefe. Puto Porsche. Puto Porsche de mierda. Boa. Moi ben, Muiño. Increíble. É que este circuito eu máis o outro día, eu máis Isma damos 80 voltas alrededor del. Amigo, xa me parece que estabas trazando moi... Vale, ahora explícase todo. Estábamos os dos picados a ver que baixaba tempo. Vale. Estaba dicindo, hostia, non se marcha ninguna curva, increíble, Hostia, de feito, ese coche non é o KTM. No. No, Pois aí, KTM ten un parecidísimo a ese. Linda, viva Pero non o é- que non quer é fazer ese. a seguir. Sí, pero chámase KTM. Sí, home. O sea, este é mono, simplemente. É a marca é mono. Sí. Poñía mono, sí, supoño. Está chulo, Debe ser algunha empresa destas independientes. Hostia, este coche aquí. Este está guapo. É, Este é porque vou mal. Ti sabes a historia do Viper, non, Muiño? Ahora mesmo non me soda. Sabes como naceu o Viper? No. Uns irmáns colleron o motor dun camión Viper, ou Viper, ou como queres chamarlle, e meteron nun coche. E así naceu o primeiro Viper. Un 10.000, pode ser? Os novos non sei, pero o vello era un 10.000 con, non sei se 600 cabalos ou 700 cabalos, unha burrada así. Xa, se meteu un 10.000, cajo, non se podía tirar van, Era un 10.000. Non vexo De carreiras. feito, vou no comprobar. Eu creo que era un 10.000, Un 10.000 para un camión non é tanto, Pon que me non para un coche, me cajo, Dios. Xa, pero que eles meteron o motor dun camión. Sí, pero digo, se meteu un 10.000 xa podía tirar van o coche. É o que me refiero. Non, 10.000 para un camión non é nada. É pipas. Ganha quem terminar primeiro. É isso aí. Non sei que coche coller. Vou coller o Subaru, outra vez. Porque, bueno... No, ni siquiera iso, eran 8 litros. Pero claro, este é o primeiro que saliu á venta. Pero que o fixeron os irmáns estes, se non me equivoco, era un 10.000. De feito, o novo ten chasis de aluminio. De amulinio. De amulinio. José Amulinio. Vamos allá. Hostia, está todo hecho de neve. A ver, lo que dura, Roliña. Ahora sí que volvín. Vaya confe, en fin. Como vai o Forza? Conferencia de que? Eh? Dixo vaya confe. Confe é conferencia, non?
Sí, eu xa era... Joder, sumar, só me acordo. Ao dos xogos, joder, claro. Sí. Eu creo que caguei, non pillei o Subaru, pillei un Ford Focus de carretera. Vamos a No, ver, ten mira. máis que eles. Iso non é un Focus, hostia. Sí. Joder, pois parece o Toyota... O meu é un Focus. Claro, pero porque leva o kit este... Non é o Pero blanco, parece- era o rojo. Ai, non é o blanco, porque o blanco é un Toyota, joder. Pasa que non me acordo como se chamaba ese modelo. A Non Muiño só estou correndo tres. vai chegar unha carta da deputación. No, de feito non é un Toyota, é un Honda. Sí, por deforestación sin... Madre mía. Eu vi un coche volcado, non quise preguntar. Ten as rodas lambidas. Dale a rodar lambidas! Esas rodas lambidas, logo, que? Meu, o Jordan Que Chambers que? Ten un Civic, chaval. Imos perdendo, Muiño. Non sei como vai esta Uf, carreira. Muño, ti non tes rodas para isto, No. É que se marcha demasiado este coche, tío. Ah, porque igual tes neumáticos de terra. Este coche de rally. Si, cona, os coches de rally non teñen rodas de asfalto ou que? Pero aquí non diferencia de terra nin asfalto. A rally ou é... Ou é Ah, vale. Culpa mía. Por non preguntar. Como molan estas curvas de ferradura, chaval. Sí. A mí o que non me mole o Jordan Chambers este. Marcha a tomar polo cubo. Vas fora. Ala, jodeche este. Deixei no Sí, fora pero como- do checkpoint. É que non lle conta igual. Iso a mí non me parece ben, tío. Eles tiñan que pasar os check igual que vos. Sí, pero mira que el vai pegando nosa, pero... Mira os puntos. Sí, pero naquel punto Davis o fixo pasar por fora moito, O sea, non lle contou. O sea, mira, Entón, el vai primeiro ou o primeiro. O que pasa é que sigue correndo. Claro, que non se frenou. Uf! Pensei que fora colina abaixo, No. Sí, eu tamén. De momento son o nieto de Paul Walker, non Paul Walker. Joder, ves, esta carrera que molarías moito en vez de para baixo para arriba, tío. Pero para arriba chaval. pero con coche de drift. Está chula ¿Por esta qué? carreira, Cago na cola. Sí, son as míticas carreteras que se fan drift, pero eu digo de facer tramo. É que ainda que fora se fazer tramo, iría facendo drift. No, sí, tienes moito de tirar yo de freno de man. Muiño dos que se vai un rally non vai a ganar, vai a dar espectáculo. Sí, Ganar gana Gustavo- calquera, tener collóns non gana calquera, non os ten calquera. Tipo Gustavo Trelles. eu dos rallies que vexo ahora, poucos nas rotondas hai moitos que só van a facer o tempo e non dan espectáculo ningún nas rotondas. Claro. Os que vexo feo tamén. Oh, joder, pero iso pasa incluso no Mundial de Rallys. Ti no Mundial de Rallys apenas miras derrapar os coches. Teñen tanta carga aerodinámica que apenas se van, tío. Gustoume moito esta carreira. Que vai con unha 36, van a facer a rotonda e van a facer tempo que non van a dar espectáculo. Non son Manolo Senra, non? No. El son des que pensa que Valiente está lleno del cementerio. Muño vai a inversa. Pero non te creas, eu creo que tirando do freno de man das curvas vas máis lento e ainda vas máis seguro que quen vai a facer o tempo, Claro, joder.
tes un paso de curva máis lento. hostia. Claro, ti tiras do freno de mano, o único que che pode pasar é que se che vai un pouco o coche a cuneta ou así, pero se vas a facer o tempo, vas como un loco vendido. Sí, tes que ir pola trazada. Si te vas da trazada, estás jodido, eh. É mellor bater contra un pino de cu que bater de fronte. Dillo Paul Walker. Sí. Hostia, macho. No, foi unha pena, macho. Sí. A min, jodeume, Hostia, foi a mítica noticia que te levantas pola mañán e a les e coño. Aparte, tiña carisma o tipo, tío. De feito, a saga era máis el que o Vin Diesel, eh. Sí. A ver, era unha mezcla, sabes? Cada quen tiña o seu papel. O personaje de cada un molado. Xa, pero o protagonista desde un inicio da saga foi Paul Walker. De feito, nas dúas ni siquiera sale Toretto, tío. Bueno, na 3 non sale ningún dos dous tampouco. No, Claro. pero ese é como... Non sei como lle chaman. Eu chamolle DLC, doctor. Bueno, a mí encantoume. É das miñas favoritas, a Tokyo Drift. Sí, porque é distinta. Sabes o que ten? Que sobre todo que non é fantasmada, No, tío. sabes porque que a pasa? partir... Que as 3 primeiras son pelis de coches. A partir de aí son de acción. Sí. Quitaronlle o importante, o sea, os coches non valen nada, o sea... Sí, era secundario, máis os dos coches xa casi era secundario. Así que pasou a ser unha película de acción, deixen de velas. Deixoume de chamar a saga. Eu vinas por... Non vin todas, creo que a última na vin, pero vinas casi todas porque... Por velas, sabes, pero... Ai, eu non. A de festa esta que está inventada en Baixa non a vin. Fui aquí fixaron un homenaje a Paul, pero non... Moita fantasmada, non... Sabes que na última que sale el, a parte final da película, o que aparece non é el, é o irmán. Sí. E nas novas que sale el, é o irmán tamén doblando el, pero metenlle a cara de... Digital, sí. Ahora imagínate caía. Ahora caía pode non meter a él, como se nada. Sí, no, é que foi así. No, pero eso o irmán. Pero eso era antes. Antes se facía falta unha persona e facía o man. Ahora caía non fai falta nin que este o irmán. Sí, pero ahora é o que fai o irmán fai o que as escenas e nos primeiros planos que fan da cara. Claro, poñen a cara digital. Claro, pero eso facía no antes porque era máis difícil, pero ahora vendo ía non lle fai falta nin o irmán. Fai no aí a todo. E mirache a última de Indiana Jones. Indiana Collons. Indiana Jones. No. Hostia, as escenas rodounas igual. Joder, ahora olvido o meu nombre. Harrison Ford. Harrison Ford. Digitalmente fixeron que fora novo, o sea, que como cando era novo. Hostia, non notas nada, No, xa. Eses son eu neste... Dá un pego que flipas. Eses son eu neste xogo. Neste xogo son Harrison Ford. Harrison Ford, joder. Sabes o carallo? Que nós temos un veciño que de nombre chamase Segundo, pero nós toda a vida lle chamamos Harry. E tiña un Ford, bueno, xa non me acordo. Sierra. Non era un Sierra, era... Bueno, xa non me acordo. Creo que era un Score, de feito. Mira, muño, vas vendido, eh? Tuvo un accidente e deixou no siniestro. E coa mesma empezamos a chamarlle Harrison Ford. Sodes uns fillos de puta. Sí, que vos non teredes detalles así con xente. No, moitísimos. De feito, moito Por iso peores. te digo, joder. Delitos a Por día de iso. hoxe. Bueno. Pois mira, que ainda que fora a correr nunca queda de primeiro. Mima, como está? Chamase igual que o difunto do abuelo, tamén era segundo.
Que non é un nombre demasiado común, a verdad. O que? Segundo. Segundo como mires. Xa, Comigo unha vez... sabes unha cousa? Que? Que cada 60 era un minuto. Hostia, Anita, si queres falamos de nombres malos, porque ti ter unha filla e chamarlle Gertrudis, Hostia, xa creí pouco, pero ainda os hai peores. Outro día estábamos agora na comida dicindo así nombres que, bueno, normalmente é da xente que se poñían antes, porque hoxe en día ti a un fillo non lle chamas iso, non lle Eu chamas así. acordo unha vez que fai moitos anos de Dios, estaba xogando baloncesto e ao lado había un parque pequeno e unha nai foi polo seu fillo. O fillo tería 6 anos, 7 anos. Belardimo. Belardino. No, Belardimo con M de mono. Me cago en diola, Belardino con N, sí, pero con M... Ainda así xa Belardino me parece un nombre de neno Uf. de persona de 70 anos, tío. Oye, Pero virada a Belardo. virade que a nai é unha desgraciada. Non lle Virade que moi pouco fillo. Aprecio o fillo. Enardo... Ah, de Leonardo, nada. Sí, Anita, Belardimo. Eu flipei cando escoitei dixo mima como pode facer eso teu fillo. Corrida de Okishinamura. Vamos xogar esta corrida. Menos mal que dixeche vamos xogar esta corrida, non vamos a correr esta corrida. Sí. Porque para correr xa... Nah. Sí, vale, mellor vamos a deixalo aí. Sí. Hostia, mira, este leva unha vaca destas de viaxe. Me lava unha barra de bar atrás no maletero. Dis que son bastante aerodinámicas, que non as notas demasiado, Vou ir co No. coche de Fernando Alonso conducido por Eminem. Bueno, Na voz, o sea, no peso no, pero sí que se nota. Eu, na miña foneta, se non teño que levala, eu quito ya, porque entras na autopista e pesa Silva. a silbar. E pois suyo, que eso, non suyo un litro de media. Home, no. Vaya, home. Vacía. Pero ainda que este así. Pero esa vai alta, pero eu teñas visto pegadas ao techo, O sea, moito máis baixiñas. Equivoqueime de coche. Creo que é do Porsche. Bueno, a ver este como colle as curvas. Se Bueno. No, se as collo agarrando ben, aínda que non sea tan rápido. Porque Porque como a min, porque eso non chupón no... Boa, pero ten un paso por curva brutal ese coche, Davis. O meu si, mira, estou frenando e non nin derrapa. Ten un agarre que flipas. Ah, la vai, costa abaixo. Porque ese coche debe pesar uns 600 ou 700 kilos, Hostia! Fixeronche bloqueo total, muiño. non nada que pises. Hai tráfico, Bueno, pensei que ibas a decir que estaba tráfico. No, porque así eu diría están os pitufos. Está panorama pidiendo autógrafos. Pero os da Guardia Civil non son pitufos, non? No, pitufos son Os azules. A Policía Nacional, non? Sí. a nacional. Para nacional ou son locales? No, a nacional creo que son hotelfins. Pitufos son locales. Están regalando piruletas. Eso sí que o teño escuitado, ves? Están os repolos. Nós temos un grupo de radares. E houve un que dixo, tal e tal panorama na rotonda, a ver quen canta mellor. No, que dei fora.
Ainda han de volver a estar de moda, Anita. Sempre fan o mismo, pasan 5 ou 6 anos ou 10 anos e... A mí nunca me chamaron as tortugas ninja, tío. A mí tampouco. Tampouco saben o meu teléfono, Va, chiste malo. Sí. Había que intentarlo, muiño. Vale, ganamos. Salud. Mi má, que? O turbo? Sí, hostia. Solo lle faltou... Sabes estes que son de feito o de Paul Walker o RGTR? Son así. Cando fas cambio de marchas, fai así. Absis, e despois... Gracias, Anita. A min sabedes que non me gusta nada, absolutamente nada. A min gustan os coches, non son un fanático, nin un colgao, nin un... Como se di? Eu tampouco, Gústanme. Pero non me gusta nada a xente que vai poñendo o coche ao corte pola calle, tío. Pareceme un gilipollez. Os que os suben de revolucións para que petarde? Sí. Eso é asqueroso. Buah, entón iba a odiar. É que non me gusta nada que fagan eso, Eu xa se vou no coche o fan, xa me dá vergonza ajena, agáchome. É máis, muiño dos que chega a entrada do túnel e falle pa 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 pa. Sí. Bueno, home, pero non fai falta ni que mo contes. Non me esperaba menos. A ver, que cada que fago que queira. Sabes que- A min vergonza que- dame. Sabes o que é chegar a unha rotonda, ver saído a mar, sentir o coche, pa, pa, pa. Non o fixe nunca. Pero queda todo Dios a mirar pa ti, tío. E a min dame tal vergonza. A última carreira e fago un raid. Que soy moi pouquiña xente, verdad? Si meto escape para que miren pa el. Para que me escuiten. Tío, eu son unha persona que non me gusta chamar nada a atención, tío. Eu son A mí me gusta este xente que... Didi. Eu se pudera pasar pola vida sin que nadie me mirara, aí iba. Desapercibido, sí que me miren da igual, pero non destacar, sabes? Eso, a mí non me gusta destacar nada, pero cero. A mí o que me gusta son este xente que mete os escapes cativeiros, vai, parece que vai sonando o coche a lata. Xa. Tampouco teño moito pa de... O sea, son desas persoas que tampouco... De feito, eu sempre o dixen. Eu non busquei nada do de redes, Eu surgiu e a mí gusta editar vídeos e subilos, pero... Pois, amigo, dáseche... Eu son unha persona que eu, sin nadie me molesta, mellor. Son moi autista, pois. Pois tes máis carisma do que pensas. Sí, bueno, depende tamén pa que. Non sei, a min pareceme que o tes. O que todo é mal da puta cabeza, eso... Bueno, Pero por iso estamos nós aquí. Eu, se non foras tan auténtico, igual non estaba aquí, Se lle chego a facer caso ás voces da miña cabeza, ao mellor sí que non estaba aquí. Como decías que chamabas, Enrique? Non, ese era o pito. E se lle No. botas azúcar é enriquecido. Non me acordo en que día fora, ou un vídeo ou algo que dixeche, non sei quen dixo, non sei que de esquizofrenia, e dices, eu chamolle Enrique, ou non me acordo Sí, que dixeche. algo así me sona, nun vídeo está eso. E fíxome tanta gracia. Que muiño. Que tes a porta pintada de blanco ahora, non? Un poquinho, sí. Pa banear os que din Galicia calidade tes carisma. Si, non me baneas. No, a ti non te baneo, Anita. Ti tes carta blanca, porque estudiaches... filosofía desa. Filosofía lingüística. Filología inglesa. É máis grave que diga Galiza, ou Grazas, ou Nembargantes. Esa foi aposta, muiño. Moi aposta. Non o frenei. Non me dera cuenta, Apenas se notou, Pero é que aparte que xusto coincidiu que Muiño acaba de darlle vista atrás, sabes? Nin frenei. Eso é o que non me gusta deste xogo, porque no Gran Turismo faz eso, o que sale perjudicado eres ti. Eres ti. Igual che mete unha penalización de 5 segundos ou así.
Depende A ver, da intensidade do golpe. ao mellor a outro tamén sale perjudicado, pero non che compensa facelo porque non vas a ganar nada. No, pero eu as carreiras nas de poñer sin penalización, E con axuda fantasma desta de... como se chama? Rebufo. A de compensación. Sí, porque senón o que quede último non xoga, sabes? No, pero na contrarreloj iso non tes No, pero... non tes axuda, que Pero na contrarreloj. carreira de despois, sí. Claro. Sí, no, iso vamos a poñelo. Vou co cu apretado porque sei que teño un muiño atrás con sede de venganza. No. Uf, pois vaiche, Xa o sei. No, porque acaba... Ainda queda unha volta. Cabrón, frenoume. No, pero frenei lo anxe de ti. Non pa darte, para que non me des. No, que eu a por ti, frenaste-me. Xa o sei. Non che sei de xogos de coches, pero asumo que este máis arcade. Si, isto é como un Need for Speed casi, sin turbo. O Gran Turismo sin axudas faise jodido, Que eu tuve que acostumbrarme porque senón non me salían os tempos cando competía. É a única axuda que lle teño ao Gran Turismo é o ABS. Claro, bueno, Iso que a normal. veces frena, a veces no. Sí. Sí, a veces frena. No, ti incluso corres con control de tracción. Eu. No, Davis. Eu modifico, depende da carreira, subo ou baixo. Eu como co volante podo ir baixando, sabes? E o consumo tamén. Sí, e comando tamén, Pero nada, eu baixo. O sea, eu... No, pero diso vamos a pasar, De carreiras onde hai que mirar o consumo e todo iso pasamos. Bueno, 9 espectadores, igual non fago nin raid hoxe. Veño ahora. Vou despedirme. Vale. Vale. Chao, Anita. Se queres vir falar con nós, Sí, se queres vir, Anita, vou cerrar este stream, veño ahora. Se queres vir, podes vir po Discord. Si queres. Nos estaremos un ratiño máis, que mañán madrugo. A ver, non vou ni pasar o raid, non hai 9 personas. Hoxe Twitch vai moi mal, Eu creo que non lle notificou a xente que estou en stream. Pero nada, falamos pa mañán, non creo que faga stream. Mañán vou estar liado, fijo que non fago stream. Pero domingo sí, a ver se fago un con Iria ou un xogando. Falamos, vale, boas noites. When